Os cursos van dirixidos a todas as idades e perfís, non só a condutores noveis, senón tamén a aqueles que sacaran o carné hai tempo e desexen refrescar contidos. Van dirixidos a todas as edades, tanto os que son aínda novatos no tema da condución, como os que levan xa unha chea de anos conducindo e teñen certas dudas sobre materia tanto de teórica como de práctica. Hoxe en día os coches traen dispositivos electrónicos que a veces desconocemos, como son o sistema antibloqueo de frenos, sabemos e oímos o que é, pero normalmente non os poñemos na práctica. E nestes cursillos tratamos de expoñer todas esas situacións e que a xente non vai á vía pública con dudas de ningún tipo. Calquer duda que teña un conductor, aquí aclararíaselle. Os cursiños duran unha media de 3 horas e impartiránse en distintos horarios de mañá e tarde, ou mesmo sábados e festivos, sempre cando haxa demanda. Suelen ser de unhas 3 horas aproximadamente, que se fan nunha mañá ou nunha tarde, e trataríamos de chegar a todo o público, tanto os que traballan como os que teñen máis tempo de lecer, porque incluso estaríamos para facelos uns sábados ou incluso un festivo. Toda é cuestión de que se xunten grupos pequenos de 4 ou 8 personas como máximo e trataríamos de poñer a xente ao día en todo o que necesite. O Concello de Rianxo colabora nesta iniciativa coa que se busca fomentar a prevención e sensibilizar a cidadanía da importancia da condución responsable de cara a unha maior seguridade viaria. Colaborar cun empresario local e motívanos especialmente tamén que estas técnicas que se poden aprender nestes cursos poden salvar nun momento determinado unha vida, poden salvar unha situación comprometida cando a xente estea no seu vehículo, por iso é necesario. Todo o que se faga en cultura preventiva da condución entendemos que é axeitado. A novidade que poida facerse tan preto da casa en Rianxo con xente e persoal da nosa contorna.